cosimos falar eh dunha novela de Serafín Parcero. Serafín Parcero é un mestre jubilado eh, iniciouse na escritura con microrelatos e esta é a súa primeira novela. Títulase As Illas dos Deuses. Nela eh estamos en Buenos Aires no 1948 e Castelao acaba de acaba de pronunciar o discurso de Alba de Gloria. Nese momento el xa sabía que estaba enfermo e chega a Bos Aires un sicario de parte do, do goberno franquista pois co encargo de, de asasinalo, Non? E esta presencia pois, fai que Castelao bote a vista atrás e pense pois, nun verán que pasou na illa de Ons enfrontándose o feito de que non desexaba practicar a medicina. Non? Entón, unha novela pois, un pouco de intriga, que, que narra algúns feitos reais de Castelao, pero que, bueno, é unha novela, é dicir, si realmente é ficción, a pesar de que recolle datos que sí son reais, pero simplemente pois, pues, é unha, bueno, unha novela arredor de, dun, dunha das personaxes máis emblemáticas da nosa cultura, non do século XX.